Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Este é un ano atípico, xa levamos uns anos así atípicos, donde nos vemos que a finales do inverno ou prácticamente inverno temos temperaturas moi altas, iso fai que as reservas desperten, entonces ocurre que a brotación cada vez nos ven antes, non? Este ano ainda é máis particular, o cual que ainda ven antes, e iso, pois, bueno, é un problema cara á hora de rematar as tareas. Daí tamén nos encontramos que hai xa diferente estadio de vegetación. Hai xente que está rematando as podas, hai yemas de 1 centímetro e hai yemas ou hai brotes xa de máis de 12 centímetros. Entón, iso cambia moito as cousas. Bueno, pois ese pequeno desequilibrio a nivel de produción sí que non afecta realmente moito, porque durante o ano eso se vai equiparando, entonces aí non temos grandes problemas, non? Incluso nas plantacións grandes pode haber uns días de retraso, pero bueno, cando empeza a vendima se empeza polo máis maduro e se vai progresando hacia o máis tardío e iso está solucionado. Ben é certo que en este momento sí que pode haber problemas a nivel fitosanitario, de enfermedades, quer dicir que hai plantacións que ainda as yemas non brotaron e hai plantacións que realmente xa teñen brotes superiores a 10 centímetros ou 12, entonces ese sí que corrían un risco, dado que a semana que ven pode haber un cambio de climatoloxía e pode afectar o mildio, o cual protección hacia ese brote superiores a 10 centímetros, e sobre todo en cepas xóvenes que tamén seguramente teñen brotes superiores, e o outro, pois, bueno, como moito, os de 1 centímetro estarían para recibir o tratamento de escoriose, e os que ainda non brotaron de todo, pois, bueno, en principio esperar. Mínimamente este fin de semana, se algún pode, ten brotes superiores, dado o cambio de clima que vamos a ter cara a Semana Santa, pois debía de protexelo con anterioridade. Eso, se non o resto, pois pode esperar tranquilamente, mentes que non hai xa esos brotes, pois tampouco hai risco de mildio. Non, son esas dúas enfermedades, o mildio e a escoriose, non? Escoriose que se trata esa con yemas que non superen o centímetro, o momento porque é unha enfermedade que ataca as 3 primeiras yemas do sarmiento, e entonces pois aí é onde hai que atacarlle, non? E depois o mildio, que xa é endémico da nosa zona, e que se pode xa empezar hai temperatura, hai litros por metro cuadrado, dado a chuvia que houve, e agora o terceiro dato é que hai xa brote superior a 10-12 centímetros, o cual a partir de aí, dándose esas 3 condicións, pode empezar a incubar o mildio. Entón sería mellor anticiparse a esperar que hai xa manchas. O que chovera moito ou pouco, as cepas realmente no seu estado invernal non lle afecta, non é unha cousa significativa. Si que é significativa a humedade que hai no suelo, pois queiras ou non, con altas temperaturas promove que a cepa brote antes, non? Brote un pouquiño antes, porque ten humedade, ten temperatura, e entonces pois as defensas, as reservas despertan e iso empeza a funcionar un pouco antes. Pero bueno, no inverno sempre vimos, é raro que haxe un inverno moi seco, non? Entonces prácticamente non afecta relativamente o que é a agua que caeu todos estes meses. Si ben é certo que tamén as chuvias traen outras consecuencias, que debido a erva crece e realmente pois temos ahora mesmo, pode haber unha plaga de caracoles bastante significativa, non?
Eso, sobre todo en cepas novas, que teñen moi pouquiños brotes, cando se está en formación teñen 2, 3 brotes como máximo, aí sí que pode haber problemas cos caracois, porque realmente foi un ano de caracois, entonces eso sí que pode ser un problema, sobre todo para as plantacións novas. As plantacións máis vellas, pois bueno, xa teñen máis vegetación, aunque un caracol poida afectar unha folla ou un brote, pois tampouco pasaría nada, pero sí que nas plantacións novas, que teñen 2, 3 brotes, dado o ano que veu húmido e que é un calor, pois sí que hai bastante caracol. Eso tamén había que mirar de cada un de intentar controlalo, ou ben manualmente, ou ben por medios químicos, sí que realmente pode ser un problema tamén. Os caracois podense evitar, sobre todo manualmente, non? Non temos a cultura de comelos como teñen os cataláns, pero bueno, podía ser unha opción boa para recollelos, non? De todos os xeitos, sí, a man se recollen fácil, están todos xuntos, suelen estar detrás das cepas, aí todos acochados, entón é fácil de recoller. Millor eso que utilizar produtos químicos, por suposto, pero bueno, eso xa cada parcela non en todos os lados é igual, depende tamén o sitio que teñas de suelo, si ti desbrozas, si fresas, aunque este ano para fresar tampouco foi moi bo, porque dada a cantidad de agua, pois podías ter problemas incluso para entrar no viñedo momento que, dado que haxa de que realizar un tratamento, entonces se hai herba e campo, pois é máis probable que os haxa. Pero bueno, se poden sacar perfectamente á man, porque son fáciles de sacar, non é unha cousa pequena, entonces sería quizá a opción máis millor cara ao medio ambiente e millor para eliminarlos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Sempre é máis recomendable, non? Antes de eliminar a erva, pois dar un tratamento, non? Porque as máquinas o que fan ás veces é levantar as esporas do mildio e temos máis esporas arriba, non? Entonces, mellor é dar un tratamento e depois pasar ás desbrozadoras, que sempre crean unha turbulencia, que sí que fan que as esporas pois este máis volátil. Fresar agora mesmo, pois mellor esperar un pouquiño, non? Porque home, hai suelos que están ben, que son arenosos e filtra moi ben, non? Pero nas terras máis fondas ou terras que poida volver a chover, que ainda pode volver a chover, pois se metes unha fresa pode complicar, porque vai coincidir as chuvias con a saída de vegetación. En fincas moi particulares, igual despois non podes entrar cos atomizadores, que queres ou non, pois son máquinas que pesan, o tractor pesa, e poden crear problemas de poder entrar se houbera que dar un tratamento. O sea, que eu recomendaría ahora mesmo, tal como están as cousas, despois dun inverno moi chuvioso, que primeiro soltara por un desbroce antes que un fresado, para que o suelo este disponible, pero se houbera que actuar sobre o mildio en calquera momento. Me dá que vai ser un ano complicado a nivel de enfermedades, vai ser un ano complicado, non? Xa o ano pasado hubo cousas puntuales en parcelas que é moi complicado e bueno, sabemos que os produtos fitosanitarios pois cada vez son menos efectivos, porque ten que ser así, porque temos que ir hacia a sostenibilidade, temos que evitar produtos químicos, entón pasamos xa de tóxicos a nocivos, as materias activas sí que van rebaixando, Europa é o que está exixindo, entón temos que ir a unha viticultura máis de precisión e iso nos conleva a levar máis riscos, non? De asumir máis riscos aí, hai que afinar moito máis os tratamentos, ir con prevención para evitar soltar o mínimo de produtos químicos, non se pode abusar deles, dado que ao fin e ao cabo, despois de todo, os kilos que se botan quedan nas parcelas, eso pasa aos acuíferos, e ahora mesmo, pois, eso hai que retomarlo. Estamos nunha zona complicada, porque aquí o mildio e as temperaturas que temos, gracias a Dios, pois tamén temos esta vegetación exuberante, e iso todo ten un costo, entonces, polo tanto, temos que afinar na viticultura. Hai que traballar máis a viticultura, as bodegas xa creo que están bastante ben desarrolladas, o que é o viño entra en bodega, hai vos enólogos, vos tal, no campo tamén hai moi bons técnicos e agora mesmo pois hai que centrarse no traballo de campo para evitar
que enfermedades, para que a uva vai o mellor posible e, sobre todo, que non se utilicen fitosanitarios por utilizar. Bueno, pois o máis importante é que non se despisten en estes primeiros estadios, porque ao estar unha vegetación tan irregular, ás veces esperamos un pouco para tratar todo en conxunto e ao mellor hai que tratar unha parcela antes, dado que hai un desequilibrio vegetativo. Entonces, que non se arrisquen, e se hai que tratar pois unha parcela de 1000 metros, pois se trata, non hai que esperar a que a vegetación sea uniforme, senón vamos ter problemas, vamos perder produción, e entón entramos despois en donde non damos un tratamento, vamos ter que dar 3, o cual mellor é estar moi atentos, máis que nada, e me dá que vai ser un ano complicadillo, pois estar moi atentos e afinar sobre todo nos fitosanitarios. Amplíase até o 22 de abril o prazo para solicitar as axudas de apoio aos investimentos nas explotacións agrícolas e para a creación de empresas de agricultores mozos ou para persoas de entre 41 e 55 anos. A convocatoria destas achegas publicouse o pasado día 22 de xaneiro no DOGA, cunha dotación económica de 47 millóns de euros. Estas subvencións pertencen ao Plan Estratégico da Política Agraria Común de España 2023-2027. O orzamento está cofinanciado nun 12% pola Administración Xeral do Estado, nun 28% pola Xunta de Galicia e nun 60% polo Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural. Mediante estas axudas buscase mellorar a estrutura productiva das explotacións galegas e avanzar na consecución dunha adecuada dimensión e un correcto equilibrio dos seus factores de produción, co obxectivo de mellorar a competitividade. Ademais, procúrase acadar un rexuvenecemento da poboación activa agraria e fomentar o emprego neste sector con especial consideración cara ás mulleres, co último fin de fixar poboación no rural. En particular, a partida asignada para sufragar investimentos en explotacións agrícolas, os coñecidos como plans de mellora, é de 28 millóns. Para a incorporación de mozos ao agro destinanse 16 millóns de euros, ao que se lle suman 3 millóns dunha nova liña destinada para persoas de entre 41 e 55 anos. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A Xunta proíbe as queimas de restos agrícolas e forestais realizadas por particulares en Galicia ata novo aviso. Quedan excluídas desta prohibición as queimas controladas que executa o Servizo de Prevención e Defensa contra os incendios forestais, debidamente planificadas e dispoñendo dos medios de extinción precisos. Isto implica que non se darán máis permisos e os xa concedidos quedaron en suspenso a partires do pasado venres 22 de marzo. A decisión tomouse tras avaliar a evolución da situación meteorolóxica e unha vez analizados polo miúdo os diferentes indicadores técnicos que inciden no risco de lume. Tamén tendo en conta que a normativa proíbe as queimas cando as condicións meteorolóxicas poidan dificultar o seu control. Así mesmo, a Consellería do Medio Rural pide colaboración da cidadanía para que extreme as precaucións e denuncie calquera actividade delituosa incendiaria da que teña coñecemento, dado que dende o venres pasado e ata novo aviso non está permitido o uso do lume para ningunha actividade agrícola e forestal para particulares. Ademais, a Consellería lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuito 085, ao que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal. A ruta do viño Rías Baixas acudiu por segundo ano consecutivo á Feira Internacional de Enoturismo que se celebrou en Valladolid. Nela comercializou a súa oferta enoturística con operadores turísticos nacionais e internacionais que asistiron á cita feiral profesional. Alí, os seus profesionais participaron nunha vintena de reunións B2B Fine cun claro obxectivo networking, a través do cal presentaron unha ampla oferta enoturística dos socios desta ruta a diferentes operadores turísticos. Este amplo programa de encontros completouse
e coa caseta desta asociación sen ánimo de lucro, financiada pola Deputación de Pontevedra a través de Turismo Rías Baixas. Este lugar foi un enclave fundamental para reunións espontáneas entre prescritores con representantes da ruta, considerada unha das máis importantes de España pola súa magnífica localización e pola súa gran oferta enoturística, que xa é unha realidade en materia de comercialización nesta feira. Entre as propostas que a ruta presentou na feira de enoturismo de Valladolid, cabe destacar o Camiño de Santiago Portugués e a Ruta do Mar de Arousa, que inclúen lugares con xardíns que están integrados na Ruta da Camelia de Galicia, en pleno auxe neste mes, e que están recoñecidos como de excelencia internacional. Dentro do aspecto deportivo, conta coa posibilidade de planificar 4 itinerarios cicloturísticos polo Condado do Tea, o Rosal e o Val do Salnés, dentro do proxecto Enoturismo a Pedais. A Feira de Enoturismo de Valladolid reuniu a 140 adegas e rutas de España, Portugal e Italia, xunto con 84 operadores de turismo especializados procedentes de 23 países. Entre as novidades destaca a participación por primeira vez da rexión italiana das Marcas e Sicilia. Tamén a oferta da Península Ibérica aumentou coa incorporación de rexións enoturísticas e relevantes adegas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.